Hoje vamos a fazer uma continuação de um curso que se fez há meio ano, que era sobre as 6 escolas de filosofía na India, as 6 darsanas, e finalmente, como o tempo do curso non pudo ajustarse, finalmente ficaron dois temas ficaron para ser abordados, ya no como curso, mas quase como charlas, conferencias, que son o tema da filosofía yoga de Patanjali e tamén da filosofía Vedanta, que son dúas das escolas de filosofía, ou das dúas darsanas. Há que entender esta filosofía ou esta escola de filosofía dentro dun contexto, e que é o contexto da filosofía da India. Tamén temos que limpar un pouco, digo limpar por ajustar, non, os termos, respecto tamén do que moitas veces coñecemos por yoga. Pensen que o yoga tal e como nos coñecemos hoxe en Occidente é unha mistura de moitas coisas. O sea, é mistura de todo un renacer da filosofía yoga gracias a Vivekananda, que foi quen levou a finais do século XIX o levou para Occidente, e tamén de unha serie de prácticas, de posições e de ginásticas e de purificações que na realidad non están incluídas ou non sabemos que existisen realmente na época de Patanjali. O propio Patanjali é difícil precisar a súa antigüedade. O sea, algúns dicen que é do século IV antes de Cristo, ou ainda V, e algunhas tradições mencionan a ele como o sabio Govinda, que tería iniciado ao grandísimo Shankaracharya, que foi o grande reformador da filosofía Vedanta e o grande lutador contra a filosofía budista naquela época. Entón, o que non coñecemos moitas veces está fora do sentido máis profundo, e é que na realidad non só iso, sino que o sentido dos Yoga Sutras de Patanjali, como dicía Blavatsky, é un sentido que é críptico, ou seja, pode ter quizás interpretacións filosóficas, estéticas, pode haber ensinamentos que todos podemos aprender algo, máximas, todos podemos aprender algo delas. Eu voy a tentar facer unha explicación filosófica de algumas destas máximas ou sutras, mas na realidad o significado esotérico, o sea, o significado que o mestre transmitía ao discípulo no seio dunha escola de misterios ou no seio do máis interno da escola yoga na época de Patanjali ou antes aínda, iso non sabemos, ou aínda quizás existan algunhas escolas ocultas na India onde quizás saben o significado esotérico destas máximas. Ainda se diz que as máximas son máis das que aparecen, un número máis grande das que aparecen coñecidas ao público, e a aplicación deste coñecimento levaría a poderes que son chamados siddhis, que permitiría ás persoas camiñar sobre as aguas, facerse invisível, voar pelos ares, bueno, todo o conjunto de siddhis que a demasiadas tradicións iguais prácticamente, non só na India, sino tamén na China e non só no propio misticismo cristán, que nos facen pensar que eso pode ser certo. O sea, nos non podemos pôr a mão no fogo porque non sabemos, mas nos facen verosímiles esta serie de poderes asociados aos yogis. Só que, claro, ese é o yoga con mayúsculas. Entón, a filosofía yoga surge dentro das escolas de filosofía da India como unha escola práctica. O sea, as darsanas, os 6 escolas de filosofía, se dividen en tres pares, e un deles é filosofía Sankhya, que sirve como de base conceptual. A filosofía Sankhya é a enumeração, a discriminação, é a contemplativa, podemos chamar, ou a máis filosófica das 6, e depois, sobre ese alicerce teórico, tería surgido pues, todo un sistema de coñecimento e de praxis e de avance de vivenzas e de degraus, que sería o que coñecemos como filosofía yoga. Algúns autores non queren recoñecer isto, porque, por exemplo, na escola Sankhya non se fala claramente do señor, do logos platónico, do Deus como creador ou como poder que os rige todo. Non se fala diso. E na escola yoga sí se fala, e se dá moita importancia, además. É un concepto que le chaman Ishvara, que significa precisamente señor. Entón, há certas diferencias,
mas sí es cierto que esa asociación Sankhya y yoga aparece desde el inicio. Nos vamos a ver, por ejemplo, o Bhagavad Gita, que de una antigüedad difícil de precisar, posiblemente a formulación más completa que tenemos ahora sea del século II a.C. o 3, mas quizás los ensinamientos más antiguos do Bhagavad Gita sean mucho anteriores, sean la época en que se escribió o primero Mahabharata, mas nos vamos a ver nesta que por cierto só se mencionan esas dos escolas, o sea, o Sankhya y a Yoga, vamos a ver que todo o Bhagavad Gita é unha exposición de yogas. O sea, todos os capítulos son yogas. Cada capítulo é un yoga diferente. Y aparece formulado de esa manera. O sea, que en cierto modo como si este libro, que é o libro máis importante de filosofía da India, é como si tratase dos camiños de unión con Deus, primeiro principio, o corazón do universo, o sea, os camiños de unión. E cada un dos capítulos é precisamente un camiño de unión. Por exemplo, nos no Bhagavad Gita nos encontramos con o desalento de Arjuna, que cuando Arjuna pues fica que non sabe que facer porque está a lutar contra parentes e en medio dos dois exércitos fica con a dúbida existencial e ele sendo un herói e estando acostumado a lutar pelas boas causas fica con eso, unha agonía existencial e fica deitado no carro e dice que non va a lutar e o capítulo é chamado O desalento de Arjuna, o yoga do desalento de Arjuna e dice, o yoga do desalento de Arjuna é un camiño de unión con Deus? Pois sí, sí o é, porque si non se pasa pelo sentido da grande vulnerabilidade, do grande eu só sei que non sei nada, dese grande desamparo, o sea, sin pasar por ese grande desamparo, pensando que sabemos, creyendo que somos, en fin, con o noso instinto de poder orgulloso ás costas, non podemos pasar por esa porta estreita que sería o inicio. Por eso, precisamente, é un yoga, é o yoga do desalento de Arjuna. E depois vamos a ver o yoga do Sankhya, o sea, o yoga da discriminación, de ver as cousas como son, filosóficamente, o yoga da rectación, o yoga da vigilancia, o sea, a través da vigilancia interior, chegar e do dominio da mente, chegar a unirse con Deus, ou con o primeiro principio, con a alma inmortal, como queráis. E vamos a ir... Outro yoga, por exemplo, que está no Bhagavad Gita, é o yoga que diferencia o campo e o coñecedor do campo, que é a base da filosofía Sankhya, que é o espectador silencioso, a consciencia, o fundamento de todo o que é consciencia no universo, e, por outro lado, o fundamento de todo aquilo que é existencia no universo. Entón, ser capaz de ver en todo a cara, o sea, cara e coroa, o sea, o anverso e o reverso da realidade permitiría unha unión con o primeiro principio. E así vemos que cada un dos capítulos é unha forma, é un camiño de yoga, é unha unión con o divino. E non aparece nada asociado ni a posicións estáticas. É evidente que estas existían desde a máis remota antigüedade e o sabemos porque en todas as antigas civilizacións existieron escolas de misterios e na arte vamos a ver representacións de danzas, de posicións estáticas, de posicións meditativas, de gestos asociados a un vínculo con Deus. O propio cristianismo ten, ¿no? Varias das súas posicións, de joellos, por exemplo, con as mãos cruzándose así, desta maneira, que por cierto é indiano tamén, son posicións de yoga na realidade. O sea, son posicións símbolos que permiten que a alma se senta en unha concordancia ou gerando un símbolo con os seus gestos que permite un pouco unirse ao sagrado. Entón, o sea que o yoga é moito máis antigo do que pensamos, já aparece no Bhagavad Gita, mas a charla de hoxe eu quería que fose máis especificamente sobre a escola de filosofía yoga e máis especificamente asociada aos versos, aos sutras de Patanjali. O Yoga Sutras é a obra máis importante e máis antiga de yoga que coñecemos. É a base, o esqueleto. Non menciona os 4 yogas clásicos, que serían o Karma Yoga, o Yoga da Sao inegoísta, e que permite, digamos, camiñar e percorrer os camiños da terra alquímica. Tamén non fala
pelo menos non fala das 4 clásicas desta maneira, non fala do Bhakti Yoga, que sería o yoga devocional, o amor infinito pelo sagrado, por Deus, pelo primeiro principio, o sea, devosao incondicional, o amor incondicional, que é o fundamento do Bhakti Yoga, onde já non é necesario agir. O sea, todo o que era preciso facer já se fez, o único que se pode, já se comeza a agir no plano energético a través da energía emocional totalmente purificada. Tamén non se fala, ou desta maneira asociado aos 4 clásicos, con o Gnana Yoga, que sería o yoga da mente recta, o sea, o yoga do recto raciocinio, o yoga do filósofo, na realidad, que permitiría, cuando ya no é preciso quemar ninguna semente kármica, ni é preciso purificar ya ninguna amosao, porque todo se convirtió en sentimiento puro y perfecto, pues sería comenzar a traballar con a mente e ir disciplinando a mente, o sea, con a energía da mente, ir disciplinando todo o plano emocional. E finalmente, o Raja Yoga, que sería o último 4 clásico, que traballaría con as energías da tríade directamente e permitiría con esas energías ir, que son as energías de vontade pura, o sea, vontade de ser pura, son os yogis máis elevados, é o equivalente á cuarta iniciación en certas terminologías, a teosófica, por exemplo, e permitiría estructurar, ordenar como un diamante a propia mente. As energías do eu superior permitirían convertir a mente en algo perfectamente forte, transparente, luminoso, unha mente diamantina, que é un concepto que se usa moito neste tipo de textos e de filosofías. Entón, non se fala destas 4 que serían que, aínda que depois estes 4 yoga clásicos ten sido usados como camiños independentes, o sea, e asociados aos temperamentos das persoas, o sea, aqueles que queren ser voluntarios na vida e facen actos desinteresados e a través do servizo, pues, completamente desinteresado e egoísta, consciente e inteligente, claro, consiguen, pues, ir transformándose eles propios. Ou aqueles que a través do sentimento puro e perfecto consiguen ir tamén transformándose eles propios. Non falan destes camiños como asociados a temperamentos, sino que na versión máis antiga estes 4 yogas clásicos serían as etapas da alquimía profunda do ser humano. O sea, o ser humano chegaría ás portas do misterio con mayúsculas a través do Hatha Yoga, que sería un yoga preparatorio e cuyo concepto é moito máis amplio do que nos coñecemos normalmente e que sería unha especie como de escola de discipulado, o Hatha Yoga, e depois o Karma Yoga sería o primer degrau, o segundo degrau sería o Bhakti Yoga, o devocional, o terceiro o Gnani, o da filosofía, da sabiduría, e o cuarto o da vontade sería o último degrau ou a máxima condición ao que pode aspirar a alma humana neste estado de evolución actual. Sería o equivalente dos máis grandes sabios, heróis perfectos. O sea, un Buda estaría justamente, ou un Cristo pasando, o sea, pasarían ya os Raja Yoga e pasarían aínda máis alén, mas terían que pasar justamente por aí. Mas tamén non ia falar disto porque Patanjali non se refere a este tipo de yogas, só quis facer unha moito rápida introdução e si ver directamente os Yoga Sutras. O primeiro explicar que un sutra é unha máxima altamente condensada. O sea, un pensamento sintético enormemente condensado. A tal punto que con moitas pocas palabras que na lingua original, que sería o sánscrito, formaría unha especie como de matemática de conceptos para expresar moitísimas verdades só con unha liña, con un sutra. A palabra sutra significa fio, porque é un fio que une e que pasa a través das contas do collar, das perlas ou das contas do collar, para unir esas experiencias ou esa sabiduría a través dunha doctrina fio. É o fio unificador. E porque todas as máximas estarían como unidas nun fio, porque se consideraría, o texto se consideraría como unha especie como de collar de verdades sobre esa escola. E habría un fio que va traspasando todas esas máximas. E ese é o significado de sutra. Os Yoga Sutras de Patanjali son moito enigmáticas, algunhas delas. Insisto, eu
vamos, acredito que o que dice Blavatsky é exactamente así. Sin un mestre que te transmita o significado realmente exacto y poderoso para estas máximas, y digo poderoso porque son aquellos que estuviesen preparados como discípulos, con mayúsculas, casi preparándose para iniciación, con mayúsculas también, serían capaces de poder asumir o desafío o reto y o gran devoto, ¿no? Como dice un dos sutras, o primer degrau dos 8 degraus do yoga, dos yogangas, os membros do yoga, o primer degrau chamase llamas, ou mortes, ou austeridades. Entón, estas austeridades forman o que é chamado o gran devoto. Sin ter feito ese gran devoto, dubido que un mestre pudese guiar a su discípulo, pelo menos no yoga superior. A un autor que voy a seguir a súa tradución, que é fácil encontrar, moito fácil en internet, o texto, tanto no original inglés como después traducidos, ao portugués, por exemplo. Este autor se chamase Taimini. Taimini fue un teósofo, fue amigo de Nilakanta Srirran, y fue o responsable da escola de sabiduría da Sociedade Teosófica a partir dos anos 60, máis ou menos. Ele era químico e faz unha abordaxe moito profundo, serio, filosófico, o sea, pensen que estas máximas poden ter muitas visores, muitas lecturas, é como cualquier libro sagrado, que cada unha das máximas dun libro sagrado se pode ler desde muitas chaves, ¿no? Entón, ele faz unha abordaxe filosófica e moito interesante. Eu non sei se todas os sutras el dá no albo ou simplemente dis unha pequena parte do que sabe, porque hai algunhas que son moito enigmáticas e eu non me atrevo ni siquiera a dizer se se aproxima ou non se aproxima, mas as explicacións son moito boas. É un grande coñecedor da filosofía indiana e se pasou toda a súa vida a estudar, además de estudar a teosofía, que era unha ciencia moito unificadora naquela época, e además, pues, o estudo que fez durante moitos anos da súa vida do yoga e os bons mestres que teve. Entón, esta obra é moito importante. Voy a usar a tradução que ele faz, que nos textos originais aparece o sutra en sánscrito e depois palabra a palabra, de maneira que tamén se pode ver exactamente nese sutra quais son as palabras e qual é a palabra sánscrita exacta de cada unha das traduções que se van a ver depois. Entón, voy a seguir este texto de Taimini e vamos a ver, me voy para acá. Vamos a analizar algunhas das máximas dos Yoga Sutras e os conceptos un pouco asociados á filosofía que está detrás. Ni moito menos quero, ni sería capaz, además, de comentar todas as máximas que aparecen nos Yoga Sutras. Vamos a ver. Bueno, o primeiro é sobre... A primeira sessão desta obra chamase Samadhi. É curioso como se falase do final, porque o Samadhi, bueno, é o final é a libertação, Kailavya. Mas Samadhi sería o éxtasis, sería a apopteia, ¿no? Se usamos o concepto grego, ¿no? O rapto divino. E desde a primeira sessão va a falar do Samadhi como se fose a base, o sea, non só como concepto grego de arjé, onde o alfa e o omega coinciden. É como se fose a base do percurso que é necesario facer. O sea, é o final, mas é tamén a base. O sea, como si tú queres conseguir algo, ese algo te está a chamar desde o inicio. Entón, está desde o inicio, porque te está a chamar desde o inicio, mas só se consigue no final. Mas se non te chamase desde o inicio, non podrías percorrer o camiño. Esa quizás sella un pouco a idea. O que dice a primeira máxima é, eis unha exposición sobre yoga. Va a falar sobre yoga. Esa é a máxima. Despois, comentarios, interpretacións, porque faz esta introdución desta maneira. Isto nos leva a palabra yoga. Bueno, primeiro Samadhi, dado que dá o nome da sessão. Samadhi ten varias etimologías. Unha sería a mente total, o sea, mente
aberta a totalidad. Otra sería una especie como de recto conocimiento. Yo prefiero, más que como etimología, como concepto, o éxtasis divino, o éxtasis da mente iluminada. Sería como o florecimiento da alma. Há muitas versões sobre o que é o Samadhi. Aquí entramos já em discussões académicas e não só. Por exemplo, para Blavatsky, o Samadhi é o estado en que o principio humano, o Jivatma, é unido con Paramatma. O sea, se produz a unión do espírito humano como rayo do espírito universal con o propio espírito universal. Con lo cual se atinge un estado de realidad absoluta y trascendente. Sería o estado en que os grandes místicos, no sé, un Plotino, por exemplo, que o describe os samadhis, ou algúns místicos falan dele, unha especie como de expansão infinita da consciencia. E a propia Blavatsky diz que ese estado é a imagen na Terra do propio Nirvana. O sea, que depois da morte, esa continuación dese estado é o que sería o Nirvana. Por outro lado, outros autores dicen que o Samadhi é unha especie como de florecimento ou expansão da luz espiritual de cada un, como si a conciencia florecese en cada degrau. O sea, en cada estado de conciencia pasaría por una especie como de porta laya o porta de infinitude, onde para pasar al siguiente degrau, siguiente estado, atingiría esa especie como de infinitude. É como si a constitución da natureza e do ser humano tuviese unha serie de etapas ou unha serie de corpos, e cando a conciencia pasa de un a otro porque ya conquistó o poder, o sea, manifestó o su poder sobre ese plano y a su capacidad de desvincularse, o sea, de ir máis alén y deixar de lado ese plano con a súa mente o con a súa consciencia-mente, pues entraría por unha especie como de porta que en certas tradicións esotéricas chaman moradores do umbral, os centros laya, e a través dese centro laya, o centro neutro, pues explodería, o sea, sería una especie como de florecimiento completo de infinitude que permite chegar ao siguiente degrau, onde o siguiente samadhi dese degrau, cuando se chegue, será aínda superior. O sea, a luz espiritual en cada degrau se iría liberando de un entrave. E a liberación de cada un dos entraves sería unha forma de infinitud dentro dun mundo de causas e efectos. Esa é un pouco outra explicación que se faz sobre o Samadhi, e entao en cada degrau da mente existiría un Samadhi propio. O último Samadhi sería aquel que levaría ya pues ao equivalente ao Nirvana, prácticamente, o que levaría a libertación, Kaivalya. A palabra yoga tamén é unha palabra que se ve desde diferentes ángulos. O que é inequívoco é a etimología. O sea, yug significa juntar, unir. A junta dos bois é precisamente un yug, é o yugo, aquilo que ata, aquilo que permite unir. É a mesma raíz de conjugar ou de jogar, por exemplo. Esa raíz etimológica y ese concepto es de unión. Só que, en general, esa unión se interpreta, o pelo menos na filosofía de Patanjali, como unha subjugación dos elementos inferiores. O sea, é un atar os elementos dispersos. Esa é como no concepto egipcio de unir todos os corazones que saíron de un e están dispersos, todas esas, a mente que olló para todos os lados da vida e poder unir outra vez iso, que todo volte ao corazón. De facto, há un símbolo que se usa moitas veces nos textos, creo que está nos Upanishads, onde se fala de unha ave, a ave Hamsa, ou Kalahamsa, ou cisne negro, cuya virtude é o discernimento e que representa, por un lado, o Aum, es un dos símbolos asociados a esta sílaba de eternidad, ¿no? O Pranava, o Aum, e que se diz que a cabeza sería a fe e a determinación absoluta,
o sea, a vontade, na realidad, que unha das asas estaría asociado á orden da natureza, a Rita, o orden, a lei divina na natureza. A outra asa sería a verdade expresada, que sería Satya, ¿no? O sea, o Sat, que é o ser infinito, cando se expresa como verdade, se convierte en Satya. Satya é a verdade. E a cauda, precisamente, desta ave que é Budi, porque esta ave Kalahamsa, o cisne negro, mas tamén se diz que é a luz espiritual, que é Budi, se diz que a cauda é precisamente yoga. Yoga é aquilo que permite unir todos os elementos e suxeitar todos os elementos que constringen da personalidade para que non nos impesan ir para a frente e voar. E non só eso, sino da mesma maneira que unha ave usa a cauda para poder dirigir os rumos, ese yoga permitiría, suxeitando a natureza, poder voar, poder ir nunha dirección ou noutra dirección. E de aquí nos leva Patanjali ao que sería a definición que ele vai usar de yoga, e que en certo modo é a carta de presentación de toda esta obra, e a chave, ¿no? A chave para entender a filosofía de Patanjali, que diz yoga é a inhibición das modificações da mente. Ou seja, a mente, que é Chitta, a mente experimenta modificações. Algunos traducen esto como si fosen ondulações. A mente ondula diante da presença do mundo, diante de Prakriti, ¿no? Que é a natureza. A través dos desexos, a través das repulsores, a través de, bueno, das 1000 maneiras, das 5 maneiras, na realidad, en que a mente pode ser perturbada. Entón, esas ondulações, eses movimentos, ou, si queremos, porque Taimini é contrario a esta versão de ondulação, ele diz que máis ben ficar con acor, o sea, a mente fica con acor de aquilo onde se põe, como se fose transparente, e eso faz que a consciencia se identifique con aquilo con que a mente se liga. O sea, a mente, si non é dominada, si non é serenada, si non se estirpan esas raíces con a terra, con a natureza, con Prakriti, en vez de ser servidor da consciencia, simplemente faz que a consciencia seja escrava da mente e fique enfeitixada con a condición con que a mente asume a oporse diante de algo, porque gera o vínculo. O sea, cando a mente se fixa sobre algo, se gera un vínculo. Cando ese vínculo é feito pela desatención, e non é feito con a actividade do eu superior, sino é feito con a desatención, pois se gera unha especie como de atadura, unha especie como de no. E cando vamos sumando centenares de nos, bueno, eso somos nos, ¿no? Somos unha especie como de teixido, unha especie como de bloco con miles de nos, dos quais, sin dármonos conta, somos escravos. Nos non podemos ser libres cando a nosa mente non é libre, a nosa mente é puxada por 1000 cordas que, como dicía Platón, ¿no? Que nos facen escravos, e a única corda que nos podía facer libre, que é aquela que nos une ao eu superior, como describe Platón, de quien sí que podíamos ser escravos, escravos da sabiduría ou escravos do eu superior, todas, esa corda doce, esa corda que non produce dor, esa corda que nos guía pelo camiño, ¿no? Do ben. Mas todas as outras que ten que ver con facer o que desexas ou evitar aquilo que non desexas, pois te faz escravo, e es escravo. Entón, como evitar? Yoga sería a capacidade de desfacer esos nos, quebrar esas ataduras e evitar esas modificações da mente, porque se a mente non é completamente libre, transparente, irradiante de luz, pois va a ficar con a cor propia daquilo en que se posa. Esa é un pouco a idea e un pouco é toda a filosofía do yoga. Pensen que o yoga, tal e como está expuesto nesta obra, é un tratado da mente, é un tratado de psicología e da mente. O sea, qual é o percurso que ten que facer a alma, o eu, na mente, que é o seu vehículo máis directo, qual é o percurso que ten que facer para poder chegar, digamos, á libertación.
Esa é o objetivo. O sea, o yoga é unha filosofía de camiño a realizar, non unha filosofía de comprensión só, sino de que preciso facer un camiño, percorrer ese camiño, non ficar atado a ningún degrau do camiño, non por raíces en ningún dos pasos, e poder chegar ao máis alto de uno mesmo, a propia montaña interior. Porque, claro, cando se inhiben as modificacións da mente, cando son constringidas, cando ya non há modificacións na mente e a mente fica liberada, digamos, das súas ataduras, de forma natural sobreven o que Patanjali chama a natureza esencial e fundamental. Esa natureza é luminosa. O sea, a mente é o vehículo da consciencia. A consciencia, ou a luz espiritual, non pode nos viver neste mundo manifestado sin mente. Mas, si esa mente non fica liberada de todo tipo de entraves, a consciencia non pode ficar na súa natureza esencial e fundamental. Entón, fica esclavizada. Esa é un pouco a idea. Si non está na súa natureza, ya nos vamos ao cuarto Yoga Sutra, do primeira sessão de Samadhi, si está en outro estado, a mente non está na súa natureza esencial e fundamental, pura, ¿no? sin nevoeiros, sin ataduras, o vidente, o sea, o espectador silencioso, ou a luz consciencia do que nós somos, que é a nosa realidade verdadeira, pues se identifica con as modificacións da mente e entra na ilusión. E non só entra na ilusión e na dor. Fala de que estas modificacións da mente son de 5 tipos, que poden ser dolorosas ou non dolorosas, mas que en todo caso todas elas son, entre aspas, perversas. O sea, porque aquela que produz prazer ou que non produz dor, se a mente non está na súa condición innata, libre, de todo modo va a provocar dor no futuro. Porque estaría feito da propia esencia da ignorancia. O sea, esas modificacións surgen da ignorancia, de avidya, o sea, ausencia de coñecimento, o que significa literalmente avidya. No fondo, a filosofía que está detrás de esto, e depois va a explicar os Yoga Sutras, é que, por un lado, está o espectador silencioso, o coñecedor, ou a luz espiritual, si queréis, en cada un, que é chamado Purusha. Purusha en sánscrito significa ser humano, é o arquetipo do ser humano, o sea, o que non somos como eu, e por outro lado estaría, mas non o eu que se recoñece e se identifica con nada, sino o eu en sí mesmo. E por outro lado estaría Prakriti. A Prakriti sería a natureza. Cando comeza o cosmos, ou cando comeza a evoluir todo o que existe, esa luz espiritual se va condensando, petrificando nos diferentes degraus da natureza de Prakriti, até que fica convertida nunha pedra. Unha pedra sería a cristalización desa luz espiritual no reino mineral. E depois ven todo un proceso de libertación que pasa pelo reino vegetal, animal, humano, e no humano esa libertación prodúcese na mente. Entón, a luz ten que ser liberada da mente e a mente ten que ser descondicionada completamente para que a luz espiritual posa ser liberada. Entón, existirían 5 tipos de modificacións desta mente. E serían o coñecimento certo, o coñecimento falso, a fantasía, o sono, soño e a memoria. Estas son, a mente fica modificada desta maneira. Como diría Plotino, há un momento onde é necesario liberarse aínda do coñecimento certo, porque iso deixa unha impronta na mente e cando se quera chegar á liberdade total e definitiva, uno debe ficar nuo aínda daquilo que sabe para estar precisamente nuo diante da realidade completa, ¿no? Da realidade esencial. Mas claro, sempre mellor o coñecimento certo é menos doloroso que o coñecimento falso, que ese sí que leva directamente a dor.
Es curioso cómo menciona diferencias, por ejemplo, entre fantasía y sueño, porque, bueno, vamos por orden. Conocimiento certo, un conocimiento ajustado a natureza das coisas. É o que no budismo se basa máis rectas opinións, o recto conhecimento. O conhecimento falso é onde non há concordancia entre as imagens mentais que temos do real e a propia realidade. Ou seja, penso que un cuadrado máis é un círculo. Ou penso que un triángulo é unha pirámide na realidade. Non estou a ver en volumen. Ese conhecimento falso. O repito o que alguén dis e esa autoridade non era válida e me faço unha imagen mental de algo que non é certo. Bueno, das mil maneiras, non? Creamos imagens mentais da realidade que non concordan. Por exemplo, dixemos o universo ten tal idade e consideramos un dogma, non? Agora é o dogma de que que é un dogma, é un paradigma, mas é quase como un dogma cristalizado. Sí, baseado en moitos indicios, en moitas teorías, moitas hipótesis, mas non deixa de ser, pues, será un coñecimento certo ou será un coñecimento falso. O sea que, segundo a filosofía indiana, o noso universo non pode ter só 15.000 millóns de anos. Ten, digamos, 10.000 veces máis do que iso. E aínda, só saber que a Vía Láctea, a nosa galaxia, tarda 240, quero lembrar, millóns, segundo a nosa ciencia, claro, 240 millóns de anos en dar unha volta sobre sí mesmo. Ou seja, que desde que comenzó o universo, a Vía Láctea dio, pues eso, 200 millones, pues dio 200 millones por 10 son serían 2.000, o sea, menos de 100 veces, dio 60 voltas. Esa nos ha dado o universo. A Vía Láctea dio 60 voltas sobre sí mesma. A cualquier cosa aí que non chega a concordar completamente. O sea, tantas estrelas que nacieron, que morreron, tantas galaxias que se formaron, y o movimiento da galaxia foi 60 70 veces, 60 voltas dio a galaxia sobre sí propia, o as estrelas, sí, a galaxia, e con as estrelas que van dentro dela, en toda a duração eterna desde o Big Bang, si é que há Big Bang. Ben, o sea, saber que é o que sabemos e o que non sabemos é estrictamente difícil. Y muchas veces damos por certo aquilo que é un conjunto de indicios, de hipótesis, de afirmacións, de condicionais que aceptamos como válidos e depois non sabemos se ese modelo é ou non certo. E por outro lado, así se avanza, quer dizer que ainda así se va avanzando en coñecimento, evidentemente, mas muchas veces a través dos erros, ¿no? E con moitos paradigmas que van deixando como cadáveres de tres. Ben, entón é interesante, por exemplo, a fantasía respecto a estas modificacións da mente, que a fantasía non é imaginación, a fantasía é non construímos na mente segundo o que coñecemos, sino segundo, pues, o que fantaseamos, ¿no? De forma ignorante, con unha vontade un pouco fraca. Mas facemos nós, o sea, a fantasía non é o soño. No soño nos non facemos nada. O soño directamente se presentan as imagens na nosa consciencia sin que nos teñamos nada que dizer respecto de o que está a ser feito, aínda que o que está a ser feito ten correspondencia con unha serie de causas porque están no profundo de nos, como improntas, ¿no? Que chamamos inconsciente. E por outro lado temos a memoria. A memoria se va a dar unha importancia enorme á memoria. O sea, por un lado se dice que é necesario liberarse da memoria chegado un momento, ¿no? Como diría Plotino. Mas tamén se dice que a memoria é fundamental no camiño, é o máis importante prácticamente. Alguns filósofos hindúes dicen que a memoria é o atributo de fidelidade a uno mesmo. Porque non é memoria lembrarse de moitas coisas, daquilo que limos ou aquilo que ouvimos. O sentido de memoria que se dá, pelo menos neste texto, ou nos comentarios que faz Taimini a este texto, é as leis da vida que a nosa alma aprendió. Entón, a alma no seu percurso, imaginemos, son esta encarnación, sin ter que falar de outras encarnações, debería ter aprendido ya miles de lecciones, porque ya cometió erros y pagó por esos erros, só que non somos conscientes, moitas veces,
e aínda que sabemos que nos faz ben e que nos faz mal, que nos traba, que nos oscurece, agimos como si non soubésemos, logo non sabemos. O sea, non estamos a ter unha memoria presente daquilo que a nosa alma aprendió durante o tempo da nosa vida. Esa falta de memoria é considerado un pecado moito grave e aquilo que impede que o discípulo posa realmente ser un discípulo e posa seguir un camiño mistérico desta natureza. Porque, o sea, é ter na alma os decretos da vida aprendidos e, no entanto, están aprendidos, mas non están más como se non estivesen. O sea, temos o libro aberto, sabemos o que está a dicer no libro, mas non. Os nosos desexos son máis poderosos, os nosos medos, ou fechamos os ollos directamente. Entón, a memoria sería a capacidade de ter presente aquilo que é real en nós. Ese é o sentido máis profundo da memoria. E aí se converte quasi como un vehículo da vontade divina en nós. É un elemento moito importante. E ainda así unha impronta. E chega un momento onde se ten que pasar desde esa impronta a despir completamente a alma e que a luz se converta na luz, mas eso já é a libertación. A luz de cada un, a luz universal. O coñecimento certo, estamos con estas modificacións da mente, basease, ou por un lado, no coñecimento directo, nos vimos, estábamos presentes de forma empírica, ou, vamos, non há dúbida de iso. Pode ser inferencia tamén, ou por dedução, se faz unha inferencia, ou pelo testimonio válido. Esos son chamados padartas na filosofía indiana, onde son as regras, digamos, do coñecimento, que há outros que incorporan máis elementos do que estes tres. A filosofía yogi é moito práctica e fica con eses tres. Depois fala do coñecimento falso, que non se corresponde a imaxe mental ao que realmente temos diante, ou aquilo que queremos saber, porque estamos creando unha concepción en base a ilusões. Nos facemos unha ilusão, e da mesma maneira que se vemos de noite unha corda ou un ramo no camiño, podemos pensar que é unha serpente, entón, pues, creamos unha imaxe mental que non se corresponde. E ponemos un nome e unha forma, unha etiqueta, unha categoría ilusoria da nosa mente que non se corresponde con o real, e iso va a girar depois frisa. Bueno, fala da fantasía, do soño, mas é que, claro, todos estes elementos ten moitos significados. Por veces, como ya falamos noutras conferencias sobre isto, na do Quijote, por exemplo, cando se fala do estado de soño, moitas veces o que se refere ao que a alma vive fora do mundo dos sentidos. O soño profundo é directamente a comunión da alma con a súa realidade fora da relación ya con o mundo emocional e con o mundo dos sentidos. Entón, o sea, un estado de plenitud completa onde a alma está desvinculada do seu corpo. Recordação ou memoria é non deixar fugir un objeto que se experimentou. O sea, esa lei da vida ou esa impronta da realidade en nós, ou aquilo que nós percebemos, mas que nós como mente, alma, percibió que non se perca, está presente. Bueno, sabemos hoxe que a memoria é moito plástica e que se imaginamos firmemente algo podemos aínda non saber se o experimentamos ou non. E por veces pensamos que fixemos algo con moita forza e querer facer e pensar e depois acreditamos que o fixemos, o cual de aí a locura a algúns pasos nada máis. E moitas veces é normal que nos possa suceder eso pela confusa do mundo en que vivimos tamén. Pense que o mundo que vivimos é visceralmente contrario a esta filosofía. Esta é unha filosofía de concentración, de perseverancia, de falta de distrasoes, de sentido da vida, e o que nos encontramos nas sociedades é todo o contrario, distrasoes continuas, fragmentación da mente chamada por desexos creados naturais e depois miles deles artificiais que nos gritan desde todas partes, de todas as direcções, e toda unha ciencia que leva varios séculos especializándose en como cautivar a atención humana para
para desear cosas, ¿no? La sociedad de consumo basearse precisamente en eso, ¿no? Cómo cultivar los deseos de la gente para que consuma. Entonces, claro, es difícil muchas veces tener una mente preparada para este tipo de disciplinas. Só que ver a dificultad que tenemos ahora en leer o que teníamos a 10, 15 años, sí, porque la cultura es muy audiovisual, sí, mas no so, porque a nuestra mente está muy fragmentada. Todo o que sean distrações produz fragmentação da mente. Bueno, aquí hay una máxima, sutra, que aparece también en la Bhagavad Gita, que dice cómo se consigue a supresado de estas modificaciones, o sea, cómo se consigue realmente que la mente no fluctúe, que no se fragmente, que no vaya en una dirección o en otra, que no cree una ilusión que arrastra después a alma en esa ilusión. Y las dos palabras que se usan, que son muy importantes, son práctica persistente, que abhiasa, y desapego. O sea, desligar, ser capaz de no estar atado. Una especie como de ausencia de deseos, vairagya. Esas dos palabras son las mismas que aparecen en la Bhagavad Gita cuando pregunta a Arjuna a Krishna cómo dominar la mente. La mente como vento es difícil de dominar, parece imposible, ¿no? Y aquí dice claramente que perseverancia. O sea, es un esfuerzo, un gran esfuerzo de voluntad para, como dice en el siguiente sutra, para establecerse firmemente en ese estado. O sea, un estado que se quiere conseguir, un estado de serenidad mental y donde la mente no fluctúa y se arrancaron también las raíces de ilusión y las raíces de esas fluctuaciones. Que vamos a ver después que ha doctrinado los 5 closas o 5 venenos de la mente, o también llamado los 5 elementos de miseria en la mente y después en la vida, claro. Había ese esfuerzo para establecerse firmemente en ese estado. Se consigue por perseverancia de la mente en conseguir a concentración. Piensen que esto no tiene que ver solo con ejercicios. O sea, quizás en una época estaba asociado a ejercicios concretos, de carácter psicoespiritual. Mas esto en realidad es una filosofía de la vida. O sea, se domina la mente esforzándose en dominar la mente durante todo el día, no durante 5 minutos por día. O sea, evitando que la mente fluctúe, que la mente se afaste, que la mente tenga vida propia y se deje llevar por las fantasías, ¿no? Sea raptada por las fantasías. Entonces, es un trabajo continuo. Como esta historia de Blavatsky, donde él cuenta que, un artículo muy bello, donde él explica que cuando se entra en el camino del discipulado verdadero, o sea, o que lleva a iniciación, dice, claro, alma o que quiere voar, porque alma, ya de una persona que es un idealista, pues está acostumbrada a voar, y quiere voar, quiere aumentar esa capacidad de voz, quiere, no sé, a través de arte, a través de las reflexiones, a través de las conversas con otros, no sé, a través del silencio interior, que quiere voar, alma quiere voar. Y él dice que los mestres generalmente te hacen un sistema de disciplina donde de voar nada. O que tienes a alma como una águila que está prisionera y o que tienen que quebrar los hilos de ferro que impiden voar. O sea, tú puedes voar si una águila está con una corriente más longa, más corta, más a tu capacidad de voar va a estar siempre limitada por la medida de esa corriente. Entonces, no se trata de ejercitar las asas, para eso quizás hay que voar en pequeños a donde te deja, ¿no? Las limitaciones de tu propia karma, personalidad, más cuando se llega ao estado ya do discipulado, porque no idealismo no, o idealista é alimentar a capacidade de voar ainda que sean soños da alma. O sea, os ideais son como soños da alma, a través do cual a alma recoñece a súa verdadeira natureza, a súa verdadeira misión e que o que debe facer na vida. Mas parece ser que máis alén dese idealismo estaría, máis sin perder o idealismo, estaría un discipulado, e nese discipulado o que dicen os mestres, según dice Blavatsky, é tens que estar vigilante a cada un dos tus pensamentos que están na tua mente a todas horas, continuamente. Claro, esos pensamentos que llegan a tua mente son cosas
futís, intrascendentes, viciosas, muchas veces, nocivas, oscuras, porque son estados mentais, son fluctuações asociadas da relacionadamente con o corpo, ou con o máis ínfimo, o menor, o peor da psique, ¿no? E claro, Blavatsky dice neste artigo, dice, iso é entrar na cámara dos horrores, porque na realidad uno que quería era sair do inferno e dice, no, o que tens que entrar máis no inferno, só que con a consciencia completamente desperta, acordada, e ir pouco a pouco a través do discernimento, que Patanjali va a explicar moito ben, e con o discernimento, con a luz do discernimento, ir quebrando todos eses nós. Ir rompendo eses nós. O sea, a comprensión profunda do facto te va a facer que separes a tua alma que está prisionera nese no dos miles de nós que tens. E diz que, claro, chega un momento en que a mente, o ollo na mente fica quasi como envenenado de tanto veneno, de tanto de ver, no sé, tal cantidad de sombras, tal. E, no entanto, ese é o camiño, porque o camiño é liberar a alma prisionera, no que a alma voe un pouco dentro da súa prisão. O sea, facer unha prisão máis cómoda, máis unha jaula de oro. Non se trata de facer unha jaula de oro. Se trata de quebrar os barrotes desa jaula. E iso un pouco é o que está detrás da filosofía de Patanjali. E para eso é necesario un esforzo continuado por ollar desde o alto, con a mente vigilante, ollar cada unha das varias soes que existen na mente, desas fluctuações, para poder traballar con elas e transmutar, se necesario, ou deixar de lado. O sea, que non entre no noso campo mental nada que non seja consciente. E no momento que a consciencia, o ollo interior, está a vigilar, é moito difícil que eso se desenvolva. Esas sementes que van a originar karma son quemadas, o sea, son quemadas pelo ollo vigilante, pelo ollo do Dharma, ¿no? Son arrasadas, mas si ese ollo está fechado, non son arrasadas, sino que crecen e además entran máis sementes kármicas e máis, e fica todo, pues, a terra fica completamente como unha floresta selvagem. É un pouco o que dixo o propio Patanjali, que o esforzo debe ser renovado, e cando se deixa de facer esforzo, se retrocede ao teu punto inicial. É como alguén que estivese nunha floresta a tirar todas as raíces e todas esas árboles que crecen selváticos e perigosos dentro da nosa mente, e cando non deixa de estar atento, pues cando se deu conta, outra vez voltaron a crecer, e te leva quasi ao punto inicial. Sí, que ya sabes como facer o traballo, mas tens que comenzar quasi desde o inicio. Isto está aplicado en unha dos sutras. E depois, outro elemento para dominar a mente é deixar de cobiçar os objetos vistos ou non vistos. É unha imaxe moito... O sea, cobiçar aquilo que vemos ou cobiçar aquilo que imaginamos. Non pode haber mente firme cando há desexos. Non pode. O sea, non basta perseveranza. Ten que ir diminuindo. Esos desexos ten que ir diminuindo e ten que haber un dominio, como diz Kao Sutra, un perfecto dominio consciente deses desexos. O máis elevado deste estado, ¿no? Deste estado de ausencia de desexos, que por veces é traducido desta maneira, ausencia de desexos, o estado máis elevado sería aquel que está imposto, dice no sutra siguiente, por unha percepción clara do espírito. O espírito o ilumina todo, irradia sobre o campo, que é a nosa mente, e ese ollo de águia do espírito non deixa crecer o máis mínimo dos desexos. Mas ese sería o máis elevado. O sea, os propios desexos naturais que surgen da propia natureza das cualidades da materia, das gunas, que son chamadas, pues cesan desta maneira. Depois se faz unha diferencia entre dois tipos de samadhis, que un deles... Claro, estes son temas moito elevados.
un deles é unha expansao de unha verdad como se fose en árbore, ¿no? Por toda a natureza, por todo o universo, por toda a realidad. E outro é cando se ultrapasa esa verdade árbore que se estende por todo e é como se se fose pasar ao nivel siguiente. Entón, un deles é como se fose unha consciencia real, perfecta, absoluta de un objeto mental que se expande pela súa propia natureza. Todo objeto mental está unido a todo que existe no universo, por todo o universo, e outro é ir máis alén de iso, que sería unha especie como de samadhi, como se fose un estado de nubens, como se pasase a través das nubens o do vacío. O sea, se pasa da consciencia do ser a consciencia do no ser. Nesa especie como de nube vacío, que por cierto, moitas veces os santos son representados desta maneira, con vestes onde se diseñan as nubes, como se a consciencia dese sabio santo estivese a pasar pela no dualidad, por aí ya non a dualidad, a unha especie como de estado, según describen cá, ¿no? Nebuloso, que va a permitir o nacimiento a unha nova realidad superior. Bueno, me salto varios sutras, mas antes me voy a Eternum, moito interesante. Diz, o samadhi, o primeiro que comenté, aquel que va con conciencia, aunque va con conciencia y otro que entra no ser, este que va con conciencia es samprajñata. Dice, ese samadhi va acompañado de raciocinio, reflexao, benaventuranza y sentido de individualidad. Voy a explicar esto de dos maneras. Una como Fastaimini, que dice o siguiente. Dice, o samadhi é sempre o retorno ao centro esencial do que somos. O sea, a realidad verdadeira, ulterior, perfecta e divina. O sea, o centro. Só que ese centro está en diferentes alturas, mas continúa a ser o centro. É como se fose o eixo dun cone. Entón, o eixo é sempre o centro de todos os círculos que podemos trazar cando partimos o cone en seis soes. Bueno, o centro sempre é o centro. Entón, nunha das interpretacións que a que faz Taimini diz que nese samadhi, o retorno ao centro, a mente va viaxando pelos diferentes centros dos diferentes corpos do que está feito a natureza humana. O sea, a mente pode estar unida ao que nós chamamos na Nova Acrópole nos estudos camamanas, ou a mente concreta, ou a mente que faz raciocinio, e faz categorías, e traballa con categorías. Esas categorías son moitas veces perturbadas pelo desexo e giran en torno do desexo, mas non deixan de ser exercicios de categorías, que é o raciocinio. Kamamanas. Depois, este samadhi va acompañado de raciocinio, va acompañado de reflexao. Reflexao o interpreta Taimini como o corpo causal. O sea, a actividade do corpo causal ou a actividade de manas, que sería a mente superior. Aí já é o eu que reflecte, non simplesmente son as categorías. Está tentando comprender o sentido profundo da realidade máis alén das categorías, ou usando as categorías como elemento de base, de soporte. Depois, benaventuranza é unha palabra en sánscrito que é ananda. Ananda é unha felicidade completa que este personaxe o asocia a Buddhi, que é a luz espiritual ou intuição, e sentido de individualidade, que sería Atma. O sea, é como se a nosa consciencia estivese a viajar continuamente e sin cesar a través nese centro por todas as diferentes alturas do ser. O sea, desde Kamamanas, Manas, Buddhi e Atma. Dentro da mente humana, porque eu penso que todo isto é dentro da mente humana. Entón va acompañado desa maneira. Isto é moito importante porque fican rejeitados todo tipo de samadhi que non teña ou que non pase por estes elementos. O sea, algunhas escolas quixeron obter samadhis ou éxtasis místicos simplemente a través de unha repetición de máximas, por exemplo, ou a través de unha serie de cánticos, ou a través de ascetismos vigorosos, ¿no? Até o punto que esa perseveranza nese ascetismo pues levaba ao samadhi. Mas cá o que dice que ten que haber, non se pode perder o sentido de individualidade salvo no final, e é para renacer a unha nova individualidade. Non se pode perder ou deixar de sentir esa especie como de felicidade permanente. Un samadhi non é un soño, ni un sono.
numa sensação. O sea, esta interpretação que se faz agora no budismo de que o nirvana é uma cessação do ser e o fim do ser, é absurdo. O sea, não há fim do ser. O que pode haver é o fim da ilusão. O sea, se extingue a ilusão. Nirvana é a extinção da ilusão. A extinção das limitações. Já não há fogo, porque não há madeira para arder, mas todo o que era fogo se convirtió en luz e a luz já está libre. Eso é nirvana. E tem que haver reflexão e tem que haver capacidade de raciocinio. O sea, una persona estupidizada no puede entrar en samadhi. O sea, o éxtasis místico no es un estado donde el alma está como drogada. Sí, que a ciertas drogas que consumes y, no sé, y comienzas a oír Bach cuando, imagino, dicen, ¿no? Cuando estás a ver las flores. Muy bien. Esos son conexores cerebrales que permiten esa experiencia, mas eso no es un éxtasis místico. Fez muitísimo dano nos anos 60, cuando se comenzó a trabajar con las drogas químicas, o facto de pensar que se podía hacer un camino de espiritualidad a través de las drogas químicas. Eso fue, bueno, fue una maldición, sobre todo para Occidente. Porque se llegó a Aldous Huxley, fue uno de los promotores de eso, ¿no? A crear un camino como de decir, no, pues si esto otorga lo mismo que otorga espiritualidad. No, no otorga lo mismo. Eso es un elo más, una corriente más que nos ata ainda más y además nos destruye o nuestro vehículo, que o cerebro, vehículo da mente. Bueno, fala de muchos sutras que falan de muchos temas que me ir pasando y este también es importante. Dice, o samadhi puede ser producido a través de una serie de medios que permiten llegar ao samadhi. Curiosamente, en este capítulo no fala das 8 etapas que permiten chegar ao samadhi, que eso va a falar no seguinte, mas unha delas é por entrega de sí mesmo a Deus. É interesante esta idea. E vamos a encontrar a mesma no Bhagavad Gita. O sea, o samadhi sería o abandono completo da vontade, sin perder a propia vontade, o abandono completo á vontade de Deus. Muchas veces se interpreta esto como porse diante de una imagen divina o de un deus, ¿no? Pensé en la India, que hay muchos deuses. Só que aquí no se fala de deuses, se fala de Ishvara. Ishvara é Señor, non é o absoluto incondicionado. É o Señor creador, é o cume máximo, é o ser. Sí que surge da unidade plena, vacuo, no ser, mas já é o primeiro ser. Sea o primeiro ser o sol, como a alma dun sol, na interpretación que faz Taimini de Ishvara, dice o logo solar, dice claramente é o logo solar. Cada sol é un Ishvara, é un señor do seu reino, e o máximo de grau que pode atingir a natureza lá. Ainda que ese máximo de grau sea inferior a outro máximo de grau atingido por outra estrela, que é superior en evolución, por exemplo, a do noso sol. Esas explicaciones son muy interesantes, mas o logo solar sería o rey de todo aquello que existe, o espíritu asociado ao sistema solar como un ser vivo, de todo aquello que sucede nele, no sistema solar. Y todo sería o alfa y omega de todo proceso evolutivo infinito en tiempo que sucede nele. Sería por eso, como dice un sutra, no Ishvara estaría o máis alto limite da omnisciencia. É o máximo. Mas ainda non é o vacuum, non é a realidade absoluta e incondicionada. Eso é outra coisa. Digamos, si consideramos a natureza como unha pirámide, sería o máis alto desa pirámide. E o punto no cual a pirámide se perde no azul infinito. Ese azul infinito sería o incondicionado. Mas aquí a idea de entrega de sí mesmo a Deus é muito importante, porque a idea é un pouco a idea de Epicteto, ¿no? o filósofo romano, ¿no? Que dicía, se a persoa aceita e se entrega totalmente ao destino, entra nunha liberdade infinita. Curiosamente, visto desde fora como se fose o máximo escravo. Mas no, precisamente esa entrega de sí mesmo a vontade divina, que é o destino, leva a unha expansão da alma no sello da propia vontade a cual tú te vas a entregar. E iso levaría directamente a esa especie como de rapto místico, ou epopteia,
o Samadhi. Bueno, otro elemento, Ishvara es representado y es simbolizado pelo que es llamado pranava, pranava o aum, o sea, la sílaba sagrada como símbolo de Deus, Deus como Ishvara, no Deus como absoluto incondicionado. É o poder creador, conservador y renovador da natureza, do universo, de todo o que existe. Que se asocia a un triángulo e se asocia depois, foi asociado a Brahma, Vishnu e Shiva. Mas atenção que nos Upanishads non se fala desa asociación, eso é posterior. Nos primeiros textos, o Om en sí mesmo, unha realidade, é o símbolo de Deus, é o símbolo sonoro de Deus. Esta fala de importancia de meditar nesta máxima, neste mantran, si queremos, o sí, mantran, ou si queremos Vijja mantran, a necesidade de, o semente, mantras como semente, en meditar nele e no seu significado. Que eso leva a que desaparezcan os obstáculos externos mentais e a consciencia posa ir virándose cada vez máis para o interior e viajando no interior máis. Mas tamén isto há moitas máis interpretacións. Porque, pelo menos, o fundador de Nova Acrópole dicía que nas escolas internas se fala de máis de 17 tipos de Om diferentes e cada un deles con intenções diferentes e con efectos e resultados diferentes. Que a pronuncia dun deles, o dos 17, ten que ser ensinada por un iniciado que realmente te posa guiar exactamente con que te vas a pôr en sintonía e que non só unha pronuncia da voz ou do silencio, porque moitas veces se faz no silencio, sino que tú mesmo es un símbolo y tienes que poner en concordancia ese símbolo de que tú es con esa voz o aquello que va a irradiar de ti. Después nos encontramos con Blavatsky, que una vez preguntaron a ella ¿cómo se pronuncia Om? Y él dice con actos, o sea, facendo actos de generosidad, de bondad, de justicia, de beleza, con lo cual te rompe completamente o esquema do que imaginamos do que Om, porque Om sería en la realidad a vibração do espírito, do noso espírito na realidade. Como se noso espírito fosse unha corda e cando vibra e produce un son perfectamente puro, eso é o Om. E como se nota ese son? Se nota nos nosos actos de máxima beleza, de máxima generosidade, de máxima luminosidade, de máxima... E non só se desenvolve, se exercita desa maneira. Entón, claro, simplificar isto simplemente como un son. Sí, é certo que os sons ten valor simbólico. Toda a ciencia do yoga mantra é extremamente poderosa, sútil, e en certo modo os sons se converten en símbolos de realidades internas e de elementos da consciencia. O sea, un son chama a un ser e a unha consciencia X. E cada son ou combinación de sons chama a elementos súptis da consciencia e da realidade. Ese é o poder dos mantras. Entón, claro, sí, tamén en moitas religións ou moitas escolas, por exemplo, o propio nomen de Deus hebreo, a un documental moito interesante onde tenta reconstruir o nomen secreto, como que se pronunciaba o nomen secreto de Jehová, ¿no? O de Yahvé, ¿no? Porque hai moitas formas de dizer. E, o sea, o Yet, Eu, Ba, o G, ¿no? O tetragramaton, as 4 letras sagradas do nomen de Deus, ¿no? Na religión judea. E neste documentario, un especialista nesta área chega a dizer máis ou menos que finalmente o nomen do Deus hebreo que se manteve en secreto durante séculos e séculos, e se pode máis ou menos inducir o que era, porque no inicio non era totalmente secreto, é algo semellante ao Om, era unha especie como de Yao, era moito semellante ao Om. Efectivamente debe haber sons que son símbolos de realidades superiores e podemos facer unha especie como de química da consciencia con eles. Mas eso tamén leva, cando non se coñece esa ciencia, a moitas estupideces. E por que pronunciar mantras va a levar a un estado máis elevado de consciencia que repetir cantos gregorianos, por exemplo? E por eso dixen, o latín tamén é unha lingua sagrada. E as combinacións das letras e dos ritmos no latín, pues seguro que tamén producen que a consciencia se expanda, como se ve aqueles que facen cantos místicos gregorianos. Depois aparece a doctrina dos 9 obstáculos
que serían... a ver, un segundo. Obstáculos que producen distração na mente, que son obstáculos, no son tendencias naturales da mente, sino elementos que surgen desde fora ou desde dentro e que facen que a mente teña dificultades en manterse recta, firme, e que é necesario lutar contra eles. Un deles é a doença. A doença é moito difícil ter unha mente centrada cando há sufrimento prolongado e continuo ou há incapacidade. No entanto, como diría Epicteto, a doença non é un obstáculo para a vontade, é un obstáculo para o corpo. Si, mas o corpo, a non ser que teñamos un dominio completo da nosa mente, fica moito, a nosa mente fica moito condicionada pelo sufrimento, pela dor do corpo. Os estados é moito difícil desvincular completamente. Outro é a dúbida, porque a dúbida rompe a mente en pedazos. Como dicía o profesor Libraga, a dúbida na mente produce desconexado de todos os seus poderes. Nos estamos a suxeitar unha masá con a mão. Si surge un momento de dúbida que seamos capaces de suxeitar esa masá, se nos cae a masá. É unha cosa tan simples como esa. Pois imaginen eso mismo en todos os outros planos máis sutis, a desconexado de vontade e de poder que produce a dúbida. É unha quebra. Por outro lado, a dúbida, que é un descoñecimento de algo, tamén ten que ser esclarecido. Non se pode relletar as dúbidas sin transmutar, sin traballar con elas, sin convertir en certezas. Sin afirmar o ser, ¿no? A través desa transmutación alquímica das dúbidas en certezas. Outro dos obstáculos é o abatimento, no sentido de no ter enerxía para facer, sentirse sin enerxía. Tamén é un obstáculo. Eso pode ser producido por la propia natureza de cada un, que faz que a asimilación da enerxía, da vida, do prana non sean ben feitos, ou pode ser producido tamén por razóns emocionais e había que lutar contra iso. A negligencia é posta como un grande obstáculo para a mente. A falta de atención naquilo que facemos é unha das peores doenzas para a mente e un dos peores obstáculos. Facer as cousas mal, non estar atento a como deben ser feitas, non prestar atención ao detalle. Agir, no budismo vai ser a negligencia é como se estivéssemos mortos. Ser negligentes é máis semellante que a estar mortos. A preguiza tamén é considerado un grande obstáculo, porque a conquista do ser requiere unha enerxía continua, permanente, poderosa, ¿no? Ese estado que é chamado na India virya, que significa algo así como coraxe, vontade, determinación, heroico, ¿no? A raíz vir é a mesma de virtus romana. Outro obstáculo moito grande para a mente, que faz que a mente non posa focar na conquista da súa natureza, é demasiado ser mundano. Gostar moito das coisas do mundo. Non se pode cabalgar dois cabalos ao mesmo tempo. Se o que máis gostas é o mundo, non queras conquistar o ser. A conquista do ser ten que ver con o corazao da realidade, non con a apariencia, no ecrán, do que é o mundo, que sempre é como unha especie de proyección no ecrán de todo, onde convergen todos os desexos de todos os seres humanos. Desexos e medos e temporalidades. Outro elemento que é un obstáculo moito grave para a mente é a decepção, o engano. Ficar enganado por algo. Pensar que algo era unha cosa e agora é outra. E, claro, iso produce unha frustración. Mas aquí se refere máis que a frustración ao engano. Ao engano que sufre a mente con iso. E depois, outro é o fracaso nun degrau, nunha proba, nun degrau do camiño da alma, ter fracasado, eso, claro, rouba moitas enerxías internas. E gera, además, complexos de culpa e, moitas estupideces que se deberían intentar evitar, porque tamén non sirve de nada lamentarse ahora e aquilo que se fracasó, pues hai que recuperar as enerxías para tentar de novo e agora facer ben. E outro obstáculo é a inestabilidade.
Y bueno, aquí va explicando pues cómo se manifiesta esa mente que no es capaz de focar no ser humano a través da dor, porque a alma sente dor, porque a mente non deixa expresar a súa natureza, a través da depresión, a través do nerviosismo, a propia respiración fica agitada. Ben, e me salto algunas máximas, sí, porque estamos en hora, e ainda non di ni a primeira sesión, mas... Bueno, voy a falar rapidamente dos kleshas. Os kleshas están na sesión 2, que ten que ver con os sadhana, que son os meios da libertación, os meios de atingir o samadhi. E, a ver, nesa... E aí onde aparece toda a doctrina dos kleshas. Os kleshas, etimológicamente, significa miserias, as miserias. Mas muchas veces se da nome a aquilo que origina as miserias, o sea, serían os venenos da mente, se interpreta como venenos da mente, mas en realidad son miserias da mente. Son 5. Son o descoñecimento da realidad, o sea, avidya. Avidya é aquilo que prende a alma ao camiño. Él usa un exemplo moito interesante, e é que, na realidad, Purusha, que é o coñecedor, é o eu interior, máis interior, o sea, o principio espiritual puro en nós, Osiris en nós, se falamos en termos egipcios, o espectador silencioso, o Purusha en nós, é como se estivese a facer un camiño. Ele é o coñecedor, mas va coñecendo a realidad en base ao camiño que percorre. Ese camiño é a natureza, é Prakriti, e todos os estados de experiencia e de coñecimento son debidos ao contacto do coñecedor con o coñecido. Mas, por outro lado, no momento que o coñecedor entra en relación con o coñecido, que é a natureza, é Prakriti, se gera unha adherencia, se gera unha impronta que ata, e é como se cada vez que pusésemos o pé no camiño, ese pé lanzase raíces, o camiño lanzase raíces que permiten avanzar ese pé no camiño. Esa é un pouco a idea. Entón, a relación do coñecedor con o coñecido está feita, esa especie como de asociación, é chamada avidya. Avidya é unha especie como de veu, de ignorancia, que une o coñecedor ao coñecido e non deixa avanzar o coñecedor. O prende. Só que no momento en que o coñecedor se vincula ao coñecido, ten que continuar en dirección a. Porque se fica lá, o propio camiño desaparece. O camiño só ten sentido no movimento. O sea, o camiño ten sentido cando unha finalidade, cando há un movimento. Entón, ese descoñecemento da realidade é o peor de todos. Porque é o que faz que a alma se estañe. O sea, deixar de querer avanzar no noso propio mundo interior, na nosa vida interior, é o peor dos venenos. A idea é moito interesante porque, como diría Platón, él dicía, pensar, cuando a alma pensa de verdad, non cuando é pensada, mas cuando a alma pensa de verdad é como se camiñase, como se avanzase no seu propio reino, é o reino da mente. E cuando a alma sente que non avanza no seu propio reino interior, que non chega a no va, eso é como unha morte para a alma, porque ainda que a alma é inmortal non pode morrer, mas nese estatismo fica como doente. Ese é un dos kleshas, e, segundo a filosofía de Patanjali, é a raíz de todos os outros kleshas, que serían o sentido do egoísmo, que cando o eu soy, que é chamado asim é o eu soy, significa literalmente eu soy. Esa é a raíz interna, eso é a expresado ser, eso é poderosísimo, é un rayo espiritual en nós. Mas cando dicemos eu soy isto, asmati, eu soy isto, pois nese isto fica adherido, fica condicionado, fica limitado por aquilo que con o cual tú te identificas. E de aí surge o sentido do egocentrismo, do egoísmo,
é identificação da alma con os seus vehículos. É o mismo, no fondo, o mismo de antes. É o resultado da ignorancia que a alma se identifica con os seus vehículos. De unha forma fácil, todos entendemos que nos identificámonos con o noso corpo, por exemplo, o corpo físico. E dicemos, eu camiño, mas o tu eu interior camiña? En todo caso, camiña cando raciocina, non camiña cando va dun lado a outro. Eu como, tú comes ou come o tu corpo? Se caso, o máis próximo de comer sería asimilar ideas. O máis próximo de comer, mas comer, o eu interior pode comer, que come un pedazo de unha alface, eso non ten sentido. O eu interior non ten esas actividades, non tanto nos identificamos con elas. Mas eso que é válido para o corpo, facemos con o corpo, sucede ainda con o corpo emocional. O sea, todo aquilo que o noso corpo emocional faz, o noso ser interior se identifica con ele. Eu sinto, eu desejo, cando eu está máis alén de todo iso. Entón, claro, cando fica prisionero de eso se converte en un veneno e nunha miseria como consecuencia. Depois as atrasoes e repulsoes, raga e dvesa, e depois o forte desejo de viver, que é intrínseco á existencia e é necesario para que a alma continue o camiño, mas cando é producido por todos os outros klesas, mas no fondo é unha perda de a temporalidade de todo o que nos rodea. O sea, ese desejo de viver é o fruto da nosa consciencia atada àquilo que é víctima do tempo. E, bueno, aí desenvolve cada un delas en todos os demás sutras. E ya para terminar, non voy a tratar o tema dos yogangas, as 8 etapas do yoga, que son moito máis amplias do que se entende normalmente. Só por dizer un exemplo, as abstensoes, que son chamadas yama, abstensoes, observanzas en yama, depois as posisoes, que non son posisoes físicas, son posisoes da alma, que se poden expresar como símbolos físicos. As asanas, depois ao pranayama, que non é simplemente o alento como respiração, é o alento de todo aquilo que fluye e faz unha transferencia, como diz o Taimini, entre o mundo da materia e da energía e o mundo da consciencia. Há un fluxo e un refluxo de un para outro. E iso é o pranayama, que pode ser de prana, pode ser de oxígeno, pode ser todo o que entra ese fluxo para o interior e depois para o exterior, como expiración. Atisa, o grande sabio indiano, que estableceu unha das escolas máis importantes no Tibet, dicía que o máximo yoga de todos é respirar a infelicidade do mundo e producir felicidade nele. Eso tamén é pranayama, un pranayama elevadísimo, extremamente sútil. O como diría o fundador de Nova Acrópole, ¿no? Tragar amargo e escupir doce. A grande transmutação, ese é o grande pranayama realmente. Non só a respiração do oxígeno que entra, que sae, que si entra por un nariz, por un lado do nariz e sae por outro. Sí, esos son elementos importantes dentro dese instrumento musical que é o corpo humano e perigoso se non se coñece moito ben, mas o significado destes sutras va moito máis alén disso. Entón, por exemplo, nas abstensoes ou yamas está ahimsa, que non causar dano a ninguén, mas ni de pensamento, ni de sentimento, ni de ação. O sea, absoluta no violencia. Ese é o primer degrau do yoga. O sea, para poder... Pues estos son degraus, na realidad. Son presentados en cadeia, ¿no? Sí, que se facen todos, mas desde o primeiro. O primeiro son os yamas, as abstensoes. O segundo son as observanzas. Entón, o primeiro é ahimsa. O sea, non se pode producir violencia a nada. A nada. Mentir. Non se pode mentir ni da mil maneras, como o budismo analizou moito ben, a mil maneras que ha de mentir. De robar, mas non só robar, non sei, apropiarse daquilo que non de un, non, robar o tempo, robar a energía dos outros, robar o ánimo, robar o fogo, apagar o fogo. O sea, nos vemos que na realidad o camiño de yoga que se presenta nesta obra é o camiño iniciático. O sea, o camiño do discipulado que leva a iniciación para almas excelsas, realmente. Por eso son chamadas as primeras, que son as llamas, son chamados, constituyen
as 5 son chamados o gran devoto. E as observancias o niyamas son pureza, mas pureza do corpo e pureza da alma, contentamento, porque o contentamento é a porta pelo cual entra Deus, según dice o Redentor, como dicen os clásicos, austeridad, o sea, no ter nada que no sea necesario, o no ficar ligado a nada que no sea estrictamente necesario, o estudo profundo dos textos sagrados, da natureza, da propia alma, de todo o que nos rodea, e entrega de sí mesmo a Deus. Ese é o segundo. E depois sigue, son até 8. Ese sería o segundo. E ya para terminar, agora sí, o terceiro capítulo ten que ver con os siddhis, que son os poderes da alma humana, e que surgen na medida que a alma va crecendo. Na medida que crece, se desenvolve, na medida que va quebrando as ataduras e va expandindo a súa luz máis alén dos barrotes da jaula, pois de forma natural comeza a ter poder sobre os elementos. Ese poder faz, dice Patanjali, que a mente posa ficar fascinada pelo facto de que, no fundo, é un poder que va sempre desde o eu para fora. O sea, se eu domino un carro, domino o carro. Eso non ten nada que ver con a miña natureza máis íntima. Entón, o facto de dominar un carro me dá unha especie como de sensación de soberbia, de orgullo sobre o carro que domina. Cando en vez de ser o carro, dicimos vehículos de expresado da alma humana, ese poder sempre é unha viaxe da mente para fora. E pode provocar un fascinio, de maneira que a alma fica ausente do seu camiño real, porque fica demasiado contente con o poder que ten sobre a alma, sobre os seus vehículos. E así vamos a encontrar moitas veces yogis en diferentes tradições que están fascinados eles propios e ficaron unha especie como de grande encantamento, prisioneros, no fundo, no facto de poder camiñar sobre as aguas, de poder dominar a técnica de pranayama para non precisar nunca nada que vaquesa, porque ainda que esteñan a 30 graus sobre cero non ten frío, poder materializar coisas, o poder de Kriya Shakti, que algúns yogis parece ser que facen, mas a mente ten que ser moito poderosa para non ficar fascinada e ten que ter moito amor á verdade para non ficar nesa especie como de xogo dos sentidos. E é un pouco que se explica cá. Os tres estados superiores do yoga, que son dharana, dhyana e samadhi, que se traducen como concentração, contemplação e éxtasis, forman como unha especie como de xave, que cando esa xave, unha especie como de éxtasis contemplativo, que cando é aplicado a diferentes elementos da natureza, abriría as portas para determinados poderes da alma humana ou vivenzas da alma humana. Eses tres últimos, dharana, dhyana, samadhi, é o que chamase samdhyana. Con ela ven a luz da consciencia superior, e por degraus, o sea, dharana, depois dhyana, depois samadhi, e pues há toda unha serie de sutras que dicen que cando se aplica esa xave sobre, non sei, sobre, por exemplo, cando se aplica sobre as transformações e as tres clases de transformações, se atinge o coñecimento do pasado e do futuro. Bueno, qual é o significado disso? Cando se aplica, por exemplo, sobre as forzas, o sea, sobre as cualidades da natureza, se adquire esas cualidades. O sea, que si ese samdhyana fose aplicado sobre a resistencia do mundo mineral, se atingiría resistencia. Si se aplicase ese éxtasis meditativo sobre a fortaleza de algo, pues un carballo ou dun elefante, se adquiere esa fortaleza. O sea, aplicando éxtasis meditativo sobre diferentes elementos da natureza, como esos elementos da natureza son símbolos de arquetipos, a través deses símbolos se atingiría a energía do arquetipo e habría unha fluencia da energía dese arquetipo para o propio ser. Só que, claro, isto ha sido unha interpretación moito básica e filosófica, mas a realidad que ha detrás de eso debe ser sabida por un mestre con mayúsculas. Por exemplo, aplicando esta xave sobre o Sol se atinge o coñecimento de todo o sistema solar.
Cuando se fa sobre a estrela polar, se saben todos os movimentos de todas as estrelas, e iso é simbólico, evidentemente. Cuando se faz sobre o corazao, se atinge a comprensao da natureza da mente. Curioso, a relación entre mente e corazao. Para os egipcios a mente estaba no corazao, non estaba no cerebro. Que a nivel esotérico de medicina ou de fisiología esotérica se dice que o sistema circulatorio, cuyo órgano central é o corazao, é expresado, cristalizada no corpo humano do que sería a mente dupla, con un sistema de entrada, de saída, todo un sistema arterial, outro venoso, e como traballa o corazao, na realidad sería unha descripción moito adecuada de como traballa a propia mente. E, bueno, aquí va aplicando esa sabe, bueno, a moitos elementos, até que finalmente explica, na última sesión, explica o que sería a libertación, o Kivalía. E a libertación o que requiere é finalmente quemar todas as sementes do karma. O sea, aquilo que ya, o karma que ya existe non se pode evitar. O sea, hay elementos que non se poden evitar, mas sí se poden escribir elementos novos. Entón, deixar de escribir no libro do karma directamente para que esas páginas en branco leven a alma a unión con a luz espiritual que é a propia natureza da alma. E voy a ler a 18 deste último capítulo da Libertação, o Sutra 18, que diz: as modificações da mente as coñece sempre o Señor da mente, que é o Espírito, porque ele é inmutable. O sea, no fundo, cando o Espírito seja capaz de coñecer todas as modificações da mente e seja capaz de, evitando todos eses venenos, todas esas tendencias, todas esas improntas, ser capaz de facer que a mente fique totalmente na súa verdadeira natureza limpa e incondicionada e pura, nese momento, segundo esta doctrina, o Señor, que é o Espírito, ficaría liberado aínda da propia mente, ou liberado de todos os elementos da ilusão, de todo aquilo que é sujeito ao tempo, e entraría na súa propia natureza profunda, que sería a eternidade. Aquilo onde ya non há principio nem fin. É a libertação, precisamente, que é un concepto moito equivalente ao que depois o budismo va a recoñecer como nirvana. E con isto, pues, terminamos algumas reflexões sobre algúns dos sutras e da filosofía yoga de Patanjali. Espero que tiña sido útil, ou pelo menos literariamente belo e profundo, porque entrar na práctica desto é outra coisa, mas o importante é que nos está a ensinar unha porta, está a apuntar a un camiño, e ese camiño é fácil que nos chame. Eu penso que o yoga, o verdadeiro yoga, cando digo verdadeiro yoga, digo camiño espiritual. O camiño espiritual, na realidad, non é algo que nos queramos percorrer ou non, é algo que nos chama a nos. É o propio camiño que te desperta e te chama, e te dice, lémbrate, ya estás cá, ya estás en pé, é momento de comenzar a camiñar. Pero espero que sea unha especie como de nosao vaga de que realmente existe ese camiño, de que pasa pelo corazón de cada un de nós, e que há unha aventura, unha grande aventura que todos podemos facer dun modo ou outro, e que é o retorno á aventura de todos os tempos e de todas as, segundo esta filosofía, de todas as reencarnacións anteriores. Moito obrigado.